Sí, bueno, Racing de Ferrol e Celta B moi presionados neste partido, o Racing nesa pelexa polo ascenso que está apaixoante entrar nesas 4 primeiras posicións e o Celta B que entra por primeira vez en toda a temporada neses postos de descenso directo. E un partido que nos deixou unha situación estrana no Racing de Ferrol que veremos de contado. Bueno, vimos un lanzamento de falta e un auténtico paradón de Rubén, e esta é a situación, Tito. Lembramos, primeira xornada de Liga, lesionase Marcos Balín de longa duración, e quedan menos de 2 meses para finalizar a Liga e problema muscular de Camacho, que o porteiro titular, foi o porteiro titular ao longo da temporada, sae Marcos Souto, que fora o sustituto de Marcos Balín, e tamén se manca neste partido, co cal o Racing a ver cal é a determinación que toma. É dificilísimo, porque... Son problemas musculares que pode ser unha semana, poden ser 4. Sí, pero co que queda e co que te estás xogando, pois é un risco, é unha responsabilidade grandísima darlle a un porteiro ten un equipo afiliado, digámoslo así, que é o Mugardos, aí hai un portero que é Iñaki, que ten experiencia en terceira división, pero... Bueno, pois o golpe pode ser menos duro, por suposto, pero bueno, é inhabitual ter 3 porteiros e os 3 tocados. Pois xa o vimos, gol de penalti marcado por Manu Barreiro, e este é a outra situación do partido, o problema muscular de Marcos Souto, que aínda así con ese problema sai aí, apurou para acabar o partido, incluso con risco de rachar máis. E logo se lamentaba, porque a verdade é que cando vai ter a oportunidade de xogar uns cuantos partidos, chega esta lesión. Tamén é a tensión que provoca estas cousas. Posiblemente, non? Porque, bueno, leva moito tempo sin competir, saes tensionado, saes con responsabilidade, incluso ten moito mérito a parada que fai o ese erro de Antonio que vai o balón para atrás, non? E o Celta B que tivo oportunidades para facer o gol do empate, o Celta B que vía como se perdía, entraba en postos de descenso, repetimos, por primeira vez na temporada, e ao final, no último minuto de partido, conseguiu o 2-0. Marcos Álvarez gañou o Racing, que segue en postos de promoción de ascenso, aínda que vai a ter que descansar, é o único dos 9 primeiros que terá que descansar, e o Celta B, que é 18º. Gracias por el debut y por la victoria que se necesitaba, pero sí, un poco triste porque al golpear un saque de puerta pues me hice daño aquí arriba, de estar tanto tiempo parado pues pasó factura. Habrá que curarse rápido y aunque sea a duras penas, pues aguantar ahí. Hoy se ha juntado justo en los dos porteros, una cosa muy poco habitual, muy rara, pero bueno, a ver las pruebas que dicen mañana de lo que tienen los dos y a ver cómo